Bueno, Alex, que valoración xeral tes de como foi evolucionando este mercado de fichaches esta temporada? Bo día a todos. A nivel personal, penso que é unha valoración positiva, polo menos eu, pois, en primeira persona podo dicir que estou satisfeito. O que pasa é que, entendemos sempre que as notas, non? É realmente saber se se fixo ben o traballo ou non, pois eso, saberase máis tarde, non? En función dos resultados que se consigan, pero bueno, penso que foi un mercado no que tiñamos claro cales eran os tempos. Agradezolle tamén a directiva, ao corpo técnico, toda a xente que formou o clube, pois que empatizasen, non, con ese desexo que tiña eu de levar os tempos que considerábamos oportunos. En ese sentido deronme todas as facilidades. Polo tanto, penso que conseguimos incorporar un grupo de futbolistas con moita capacidade, vale? Penso que tamén este ano tivemos a fortuna de que moitas das incorporacións foron primeiras opcións para nós. Eu penso que iso é algo moi importante para un director deportivo. Pero bueno, tamén sabemos que estamos nun ano dunha transición brutal, moitísimos cambios, penso que ata un total de 14 novas incorporacións. Polo tanto, eso é un proceso. Entón, pois agora mesmo penso que temos un gran grupo de futbolistas e temos que tratar de acelerar ao máximo ese proceso para acabar sendo un equipo, non? Como decía antes, penso que hai capacidade, teño moitísima confianza no corpo técnico tamén, e penso que entre todos pois imos a conseguir que todas esas pezas se adapten, se axusten e tratar de ser un equipo competitivo, que é un pouco o obxectivo, non, deste mercado. Que esperades destas novas últimas incorporacións que se anunciaron recentemente? Penso que no tema de Llano Simao, penso que era unha necesidade, vale? É dicir, ao final entendíamos que tiñamos que ter dous laterales esquerdos. Llano tamén é unha desas situacións nas que, preguntamos, puxémonos en contacto co Real Club Deportivo a principio de mercado para coñecer a situación, un pouco os plans que tiñan con el. Sí que é certo que nun principio parecía que podía quedar ali, ou que iba a ser difícil esa incorporación, pero é un pouco tamén o que falaba antes dos tempos. Moitas veces esperas e ao final consigues esa recompensa. Entón, estamos moi contentos con esa incorporación, porque creo que, a pesar de, como decía, de que é unha necesidade que hai que cubrir, penso que é un futbolista que está en absoluta proxección, que ten moitísima capacidade, e penso que vai a dar un bo rendemento nesta categoría. E despois o tema de Marcos Baselga, sabemos o difícil que é firmar dianteiros. Ao final, eu comentaba con o Xío, comentaba ca xente do clube que o Club Deportivo Arenteiro non pode depender de que o seu traballo este en base a firmar un bo dianteiro, non? Porque ao final temos a capacidade que temos. E penso que foi un luxo. Penso que é un futbolista que, seguir máis lonxe o mercado pasado, prácticamente todos os equipos da categoría estaban pendentes da súa situación. E penso que nos vai axudar moito. Está nunha boa idade, é un futbolista que ten moitísimo gol, é un futbolista que ten esa verticalidade, esa potencia, ten unha moi boa mentalidade tamén, é unha gran persona, e adaptase perfectamente ao que queremos. Entón, estamos contentos con esas dúas incorporacións. Tamén foi o caso, por exemplo, de Enol, que estuvo á proba e ao final acabou fichando polo equipo. Este método de que xa se fora adaptando o equipo, que che parece, que tal está o xogador? Pois mira, a realidade é que non son normalmente moi partidario de ter a xente á proba, vale? Sí que é certo que, isto foi unha situación excepcional. Eu coñezo o potencial que ten Enol, é un futbolista que en mercados anteriores estivemos interesados nel. Sí que é certo que ven dun ano complicado, vale? No que tivo diferentes lesións que non lle permitiron estar ao 100%,
E cando se nos presenta esa posibilidade de que comezase pois un pouco a adestrar con nós, egoístamente, pois tamén, tendo en conta o número de efectivos que tiñamos, valorámoslo positivamente, pero a realidade que, bueno, que nos demostrou a todos que tiña que estar aquí, porque, bueno, penso que fixe unha pretemporada espectacular, adaptouse moi ben a todo o que lle pedía o entrenador, penso que demostrou que ten capacidade, e é un deses futbolistas nos que temos tamén moitas esperanzas, porque penso que bueno, ten 23 anos, é dicir, ten todo por diante, ten unhas condicións que hoxe no fútbol penso que poden ser diferenciais, vale? Ao final, pois, é un futbolista moi potente, que ataca ben os espacios, bueno, ten tamén esa fortaleza mental que eu lle dou moitísima importancia, bueno, é un deses exemplos moitas veces de que cando tú pelexas algo, pois ao final consigues esa recompensa, e el pois está hoxe aquí porque ganou uno pois a base de traballo, de adestrar e de convencer. Entón, bueno, estamos tamén moi contentos. E como convences ti a xente para que se quede no Club Deportivo Arenteiro? Que valores destacan do Club Deportivo Arenteiro e lle fan a xente pois vir a un club que realmente tamén é un club modesto e que comezou pois escalando aí? Pois é un tema complexo, vale? Penso que a parte positiva de todo isto é que tamén o pudemos ver agora no mercado, é que Club Deportivo Arenteiro, a base de facer un bo traballo nestes últimos anos, pois cada vez está gañando máis crédito. E ao final, pois, penso que agora mesmo estamos recollendo un pouco, non, esa recompensa. Cando falo de crédito, falo de pois, que hai máis clubs que depositan a confianza en Club Deportivo Arenteiro para que os seus futbolistas, a través dunha cesión, pois, poidan entender que é un club idóneo para a súa progresión. Falo de axentes, falo de futbolistas. Penso que este ano tivemos moitas portas máis abertas, non? Que anos anteriores, que sempre costaba un pouco máis, non? E iso pois fala de que bueno, que de momento pois que se están facendo ben as cousas, e penso que a base para consolidar un proxecto nunha categoría tan exixente como esta, non? Entón, bueno, isto tenos que servir de pois para valorar realmente as cousas que se están facendo ben e para ter a mesma humildade, non perder en ningún momento o foco, non salirse dese camiño que nos levou ata aquí, que se unha cualidade ten este club, pois é a humildade e o respeto e o valorar a categoría na que estamos, non? Entón, nese sentido, penso que este ano pois foi máis doado, non? Tamén o nivel de exixencia personal e como club pois tamén é moi elevado, vale? Ao final eu teño moi claro o club que somos, pero tamén a mí nadie me vai a decir cal é o teito deste equipo, vale? Entón, nese sentido, pois seguimos esa liña. O ano pasado penso que foi unha temporada espectacular, e froito, o sea, gracias a ese traballo, pois o que nos permitiu foi que moitos futbolistas saíran deste club e que se enfocasen en contextos a priori superiores, non? Entón, eso é tamén crédito para nós, é dicir, eu sempre digo mesmo, claro, é difícil reter aquí a xente, pero porque tamén estamos buscando e estamos ofrecendo ese contexto a ese futbolista ou ao seu axente ou a ese club, de que realmente nos vexan como un equipo trampolín e que a xente veña aquí a dar o máximo a favor dun colectivo e que lle permita ao ano seguinte pois estar pois nunha categoría superior ou nun contexto mellor, non? E penso que iso tamén nos axuda, porque foron moitos os casos, é dicir, eu podo decir aquí que o Club Deportivo Arenteiro pois é un equipo trampolín, pero se a xente que sai de aquí pois baixa de categoría ou pois non estaría dicindo unha verdad, non? Eu penso que gracias a ese traballo pois que o mensaxe colle credibilidade e penso que temos que seguir nesa liña. O Gallao ano que ven acabemos a temporada e vos estou dicindo aquí que vai ser imposible renovar o 80% da plantilla, porque eso
pois volverá a ser unha sinal de que o traballo estivo ben feito e que foi ben. Tamén falaba Raúl outro día de que aínda queda pendente pois é unha última incorporación e despois desa incorporación, bueno, que nos podes falar dela, tamén que perspectivas de futuro agora de cara xa a conformación do equipo. Sí, pois en cuanto a número de efectivo, en cuanto a necesidade, sí que é certo que nos falta unha posición por cubrir, que é a posición do defensa central. Entendemos que, bueno, pues que temos que facer agora fora do mercado, centrarnos na ventana de axentes libres. Ten unha particularidade e é que, bueno, non dispoñemos de fichas senior, teria que ser un perfil sub-23, e sí que é certo que estamos traballando nalgúnha opción, e con eso daríamos por pechada a plantilla. Tamén é certo de que a pesar de que só teñamos 3 centrais puros, pois unha das cualidades desta plantilla tamén é a versatilidade, e hai futbolistas que poden desempeñar esa posición con garantías tamén, non? Entón, bueno, nese sentido tamén estamos tranquilos, sabemos o perfil de futbolista que queremos, e esperamos atopalo canto antes, pero non te podo decir se vai a ser pois nesta semana, en 15 días ou nun mes, pero bueno, a idea que temos e que teño pois é cubrir esa carencia aí de efectivos que temos na zona da defensa central, por así decirlo. Estas persoas que axudan a crecer os clubs e bueno, e vais a incorporar dende xa, ainda que bueno, xa leva traballando, como decía anterioridade, como director xeral do club. Entón, bueno, pois darlle a benvida tamén públicamente, penso que seguro que el ten moitas cousas moi interesantes que contarvos, entón, bueno, pois deixamos con ele. O aspecto deportivo, pouco máis que engadir co que acaba de comentar Alex, moi contentos de como rematou o mercado de fichaxes, sempre cumprindo pois cas máximas que cumple Alex en todos os mercados, e o Club Deportivo Arenteiro dende que chegou, fichando pois en primeiro lugar persoas, cando digo persoas, digo que a primeira máxima do clube de Alex que teñan, pois que cumplan e establezan eses valores que calificamos como persoas aptas para xogar no Club Deportivo Arenteiro. En segundo lugar, pois, evidentemente, tamén xente que teña ilusión por este proxecto, xente comprometida e xente que non vexa o Club Deportivo Arenteiro como un paso erróneo na súa carreira, sino como ben dixo, pois, un trampolín na mesma. E, por último, pois, como non, xente contrastada con unha perspectiva deportiva moito máis que capaz, senón xa podemos dicir que óptima, non? Se cumpliu pois este mercado de fichaxes a perfección, pois espera deste central sub-23 que eu penso que pronto pode encaixar no plantel. Tamén, bueno, facer unha pequena alusión a que na condición de director xeral síntome moi orgulloso de pertencer a este clube, que a xente pois tan maravilloso que compón. Xa levo moito tempo, como din Alex, pois vinculado ao clube de forma extraoficial, axudando en moitas facetas. Se cadra, pois síntome orgulloso de pertencer a esta entidade, sobre todo, pois mira, neste caso tamén de que o Deportivo da Coruña escolla ao Club Deportivo Arenteiro como un escenario trampolín para moitos dos xogadores, como neste caso pois temos a Diego e a Llano que puderon escoller outros destinos e que este sexa o seu destino para pois afianzarse nunha categoría profesional e por que non, pois chegar a disputar partidos oficiais co Deportivo da Coruña en segunda división. E bueno, para rematar tamén esta roda de prensa, no aspecto deportivo xa quedou un pouco máis claro que o traballo xa se concluiu, e na faceta que nos incumbe na estrutura basal do Club Deportivo Arenteiro, pois agradecer a figura evidentemente de Argimiro como presidente do clube, que xa sabemos que pois ten outra candidatura por diante para facer as cousas dunha forma que nos ten acostumados, que é sempre exitosa. E tamén pois puntualizar que
que en base á coordinación que vou a ter baixo a parcela de dirección xeral xunto con Alex e xunto con Manuel Cid, que é o encargado un pouco de coordinar as categorías inferiores. Digo un pouco porque o traballo que fai pois, é espectacular para a entidade, xa que encárgase de moitísimo traballo e libera moitas parcelas, pois intentar mellorar día a día. Facer un pequeno chamamento aos aficionados, aos socios e a xente que sigue o clube en calquera das súas facetas, xa sexa na base, na condición de pois, colaboradores na parcela do marketing. Non que teña un pouco de paciencia porque efectivamente a tempada xa empezou, pero sí que o traballo que se vai a facer pois, vai a ser ir da man co pueblo. Somos unha entidade que sabemos a onde pertencemos, que o Carballiño ten que ser o pilar do proxecto, e, por suposto, pois, calquera persoa que quera estar vinculada colaborando co clube vai a ser ben recibida, polo tanto, pois, penso que esa é a liña que temos que seguir, que temos que sentir o clube reflectido nos nenos e na población do Carballiño, e ir medrando pouco a pouco, porque xa non... É dicir, se cadra, sí que é certo que o clube vinculase a unha vila, pero eu me sinto moi orgulloso salindo de Galicia e que o Arenteiro xa teña unha bandeira no Carballiño e que a xente, pois de fora de aquí xa coñeza esta población que eu de paso pois coincidín como futbolista e era desde outra parcela que, por certo, pasámoslo moito peor. Como futbolista disfrutábamos moito máis do día a día e das situacións deportivas, e desde esta outra parte pois se leva un pouco con máis intranquilidade, pero bueno, espero que os resultados deportivos cheguen pouco a pouco a un bon cauce e, por suposto, pois que disfrutemos desta tempada. Tamén para finalizar, facer, dúas referencias ao tema da base, que é unha preocupación absoluta para a población e os pais dos rapaces. A decisión da entidade comunicar casi todo por redes sociais ao longo da tempada. Vamos a ter unha presencia moito máis activa na comunicación e na vinculación que temos cos colaboradores e co pueblo. E, por suposto, que avisaremos ao longo desta semana cales serán as condicións para a base e pouco a pouco incorporar todo ata que eu penso que antes do 15 de setembro teremos todo pechado e un pouco máis afianzado, xa que é certo que non foi sen tempo, pero houve moitos cambios na estrutura do clube e todo necesita o seu tempo. Nada máis, que encantado de estar aquí nesta entidade, como xa dixen, agradecerlle evidentemente a oportunidade de estar nesta situación, tanto a Alex, a Argimiro e a Manuel.